Ribas do Sil é un municipio da provincia de Lugo que pertence á comarca de Quiroga. O concello de Ribas do Sil atópase nun enclave único. O seu emprazamento ofrécenos unha oportunidade para disfrutar da súa riqueza paisaxística, unha vegetación moi característica, na que se mesturan as especies propias da Galicia húmida nas zonas de maior altitude e a vegetación de influencia mediterránea, con especies que só podemos atopar en toda a comunidade galega no val do río Sil, como a oliveira. A paisaxe da comarca na que se atopa Ribas do Sil está moi marcada pola presencia de numerosos cursos de auga, entre os que destaca, sen dúbida, o río Sil. De aí a importancia destes bosques. Pero se algo destaca nestas zonas é a cercanía das súas xentes, a súa xenerosidade e o seu carácter amable. Persoas coas que te sintes como na casa e que te fan sentir como aún máis. Sentes que souberon dende o primeiro día gañarse o cariño e o afecto de don Manuel, o párroco deste lugar. Don Manuel é un sacerdote cercano, tranquilo, namorado do medio ambiente e da zona na que exerce o seu ministerio. Aquí, confésase feliz, cheo, e recoñece que para el estar nestas zonas é un verdadeiro regalo de Deus. Don Manuel leva xa anos como sacerdote. Aquí, ele xa un máis. Aquí ten amigos, compañeiros, colaboradores fiéis e persoas que agora son parte indispensable da vida deste home. Persoas que lle entregaron o seu corazón e lle abriron de par en par as portas do seu fogar. Dez son as parroquias que están ao cargo deste sacerdote, tarefa que desempeña cada día con todo o cariño do mundo e que combina coa súa labor como profesor no barco de Valdeorras e, ademais, coas visitas que cada día fai aos seus fegreses por quenes se desvive. A abadía de San Clodio é un dos templos que están ao cargo deste sacerdote. Fundada hai uns 1000 anos, dela consérvase a súa igrexa, un torreón e o seu portalón. Da bella capela románica da primeira metade do século XII só resta a ábsida circular, realizada en perpiaños regulares de tamaño medio de pedra ennegrecida, e a porta norte da nave. O resto é moi posterior. A parroquia conta cunha páxina web na que se informa a todos os fegreses das diferentes actividades. Bueno, pues tenemos un álbum de fotos, que es lo que a la gente más le gusta mirar, que son de todas las actividades que hacemos en la iglesia, de las otras parroquias, procesiones, la fiesta de los abuelos. Después tenemos una serie de enlaces que nos llevan a unas reflexiones que nos hace pues, un teólogo que está en Madrid, pero bueno, que es de aquí, de este pueblo, entonces colabora con nosotros y todas las semanas nos hace una reflexión que nos envía. Tenemos distintas lecturas de otros teólogos y de otros sacerdotes, los horarios de todas las Eucaristías, de todas las parroquias que lleva don Manuel, los servicios que prestamos de catequesis, de inducción de enfermos, bueno, todo. O Señor continúa chamando a participar no seu ser, na súa misión e na súa vida sacerdotal por medio da Igrexa.
A vocación sacerdotal non é outra cousa que o descubrimento dese eterno amor que atrae chama, que pode encher de gozo exhaustivo o corazón do elixido, abrindo ao mesmo tempo cara a todos os irmáns e irmás que a providencia porá no camiño do seu ministerio pastoral. Contar a historia de vocación de don Manuel consiste en contar a historia da súa vida. Este home non tardou moito en darse conta do que o Señor quería para él. A vida de don Manuel é resposta, entrega e fidelidade á chamada que Deus lle presentou sendo moi novo. Tanto é así que dun día para outro don Manuel lles dixo aos seus pais que el quería ser sacerdote. Agradecido e asombrado, don Manuel recibiu na súa familia os primeiros trazos e as pinceladas necesarias que pouco a pouco debuxaron o camiño que o se lle fai feliz. Don Manuel agradece unha e outra vez cada encontro con Xesús, nos que pouco a pouco foise atando a él e dándose conta de que nunca lle abandonaría. Eu estudiei no colexio de Lalín, no colexio público comarcal, e que xa fai anos. E por ali pasaban sempre daquela os franciscanos. Cando estábamos en quinto de XB, viñan buscando como rapaces para poder ir a estudiar a Herbón, o sea, plantexaban o seminario que tiñan eles, e entón aí creo que foi un pouco onde naceu realmente a miña vocación. Porque eu ante aquel fraile, que xa non sei nin quen é, eu conozco un montón de franciscanos, pero me gustaría algún día saber por quen fora que pasou por ali, pois me entrou como unha certa inquietude vocacional, non? A partir daquelas. E ese ano eu plantexara aos meus pais a posibilidade de ir a micros franciscanos e eles dixeronme que non. Entón, ano seguinte, volvín a plantexar o tema e xa o cura da miña parroquia, José Luis, que supoño que está arriba co jefe, ou supoño non, está ali con el, que xa morreu, pois dixo, non, este rapaz vamos a mandalo ao seminario. E me fun ao seminario menor no ano 87. O carácter singular do ministerio presbiteral e a importancia do mesmo para a vida da Igrexa exixen en quenes foron chamados a él polo Señor unha formación específica que os capacite para vivir con todas as súas exixencias este misterio de graza e para exercer con responsabilidade este ministerio de salvación. Así como os motores son os propulsores dun avión, as paixóns moven a nosa vida. A paixón de don Manuel foi dende moi novo o evanxeo, a de seguir a palabra de Cristo e poder así chegar a converterse no que hoxe é, un sacerdote. Para iso non dubidou en deixar a súa vida sendo moi novo e entrar no seminario menor, cunha maleta, moitos soños e ganas de estar preto de Cristo. Así comezaba este sacerdote o camiño máis apaixoante da súa vida. No 87, sí, foi duro. Para min foi moi duro, costoume moito, pero ali no seminario atopeime con Andrés e con un montón de compañeros. Andrés era un formador que tiñamos, que era de Lalín, ademais, Andrés Ramos, que ahora anda lá por Madrid, Ramos Castro. E el, pois, era un formador que nos encandilaba os rapaces todos, non? Estivemos ali no Seminario Menor de Lugo, que fomos o último curso que pechamos o Seminario Menor, onde agora está, pois, as oficinas do Concello, que pasábamos por debaixo do túnel para ir a almorzar, e creo que desa época hai un montón, hai un grupo numeroso de curas novos, non? De que estivemos con Andrés ali no Menor. E foi un poquinho aí onde empezou todo. Logo, pois, bueno, distintas momentos e avatares que fomos vivindo. Bueno, eu estive no menor, entrei no 87, e logo xa pasamos xa ao maior, fixen ali terminei de fazer 7º e 8º de XB, logo fixen o bacharelato, COU, e logo ingresei no seminario maior,
E despois, pois, interrumpín aí un par de anos, estuve estudiando, fun a Santiago, seguín facendo teoloxía, pero xa por libre, por libre no sentido de decir non estaba dependendo do seminario, e logo, pois, terminei a teoloxía en Salamanca. Xa terminei en Salamanca, pero xa con un envío do obispo nun seminario interdiocesano que tiñamos ali, que había ali para ir a estudar. E ali terminei, e ali, pois, me fixen, bueno, con moitísimas dificultades e moitísimos atrancos, non vou dicir que non. Na vida de don Manuel non hai 2 días iguais, aínda que parece que nestes povos non pasa o tempo. Don Manuel é un sacerdote todoterreo, encargado de 10 parroquias, que pode chegar a dar ata 5 misas ao día. O seu ministerio transcorre sobre rodas. A distancia entre os povos fai que o vehículo sexa indispensable na súa vida. As mañás as dedica a dar clases no barco de Valdeorras. O resto do día encárgase dos fegreses e as parroquias. Pois un día a día meu aquí nestas parroquias depende moito pola semana, pois como vou ás clases pola mañán ao barco, ao instituto, entón paso prácticamente todas as mañáns pasoas no barco. E logo polas tardes pois estou aquí xa polas parroquias con distintas actividades que temos programadas, sobre todo pois visitando e acompañando a xente, non? Depende, é dicir, cada día é un mundo distinto, non? Cada día é totalmente distinto. Depende de como teñamos programado e organizado. Por exemplo, que sei, un venres, pois estás pola mañana nas clases, pola tarde temos catequesis, despois temos tamén o grupo de vida ascendente, un montón de cousas. Os xoves temos a exposición do Santísimo, entón polas tardes pois preparamos moito ese rato, é un momento tamén para estar ao lado do Señor, estar a compartir un poquinho pois con El pois as nosas penas e as nosas alegrías, e deixarnos pois mimar por El, non? Que é moi importante a veces, quieto, isto é o que pasa por ir por vías estreitas, Vamos aquí chegando cerquiña ao embalse, un embalse que hai aquí que chamase o embalse de Sequeiros. Entón, vamos a vía do tren pegada e abaixo vamos ao río Sil, Don Manuel é como moitos outros curas das zonas rurais, homes que resisten ao despoboamento e o abandono do medio rural, cunha vida encarnada dende o pequeno e os sincelos xunto ás xentes do campo. Para el, a sinceleza é o primeiro, por iso non deixa de saudar nin a unha soa das persoas coas que se cruza. Aquí temos a Lucinio. Buenos días, que tal? Como estamos? Non tan ben como usted, pero bueno... Bueno, está millor, está feito un mozo, me cache no demo, Un chavaliño. Un chavaliño total, moi ben. Bueno, pois vamos entonces hasta ali, hasta a señora Alejandrina dalles a sorpresa. Parece moi... Xa nos acompaña... Bueno, temos o coche un pouco ocupado, xa nos acompaña aí. Así dá un paseo, unha carreiriña. Estou dando un paseo. Moi ben. Vale, hasta ahora. Hasta ahora. As visitas aos veciños son para el tan importantes como a celebración do culto, xa que permítenlle achegarse a aqueles que habitualmente non poden acudir á misa ou a quenes máis o necesitan. O mellor dese sacerdote é a compañía da xente. A compañía de cada home e de cada muller que te topas no camiño, o cariño que che manifestan, o respeto e que che abren o corazón. Che abren o corazón dunha maneira que ti podes decir, pois non mo abren a min como persona, senón que mo abren a min pois como crego ou, entre comillas, representante de Deus, non? É dicir, que para eles creo que o máis, sobre todo nestes povos, o máis sagrado que poden ter é o cura, non? Para don Manuel, ser párroco dunha zona rural é unha auténtica bendición. Ser párroco dun sitio como estos, creo que, despois de todo, o máis grande que che pode tocar. É a bendición máis grande con que Deus te pode enriquecer.
E o premio mellor que podes ter. Primeiro, pola xente, pola paisaxe e porque a min me encantan estos sitios. E veño para aquí e síntome como casi como na gloria. De verdade, é impresionante. É dicir, isto todo a min me fai elevar un poquinho máis do que é a miña realidade. O mellor momento que vivín dos que levo aquí, todos foron momentos inolvidables, pero sobre todo na compañía a algunha persona maior. Hai un testimonio de fe dunha persona maior que non fai moito tempo que pasou desta vida a casa do pai que me deixou como moi marcado. Unha persona moi sinxela, moi humilde e que con unha confesión excepcional e sobre todo o seu testemunho de fe. Para min foi impactante. Unha señora que chamou, dixo ao fillo que chamara ao cura porque se iba a morrer e que quería confesarse e comulgar para poder encontrarse ela a gusto e poder ser acollida na casa do pai, e eu fun ali e me deixou impactado. Deixou impactado porque empezou a decir, bueno, quero confesarme, quero recibir ao Señor, quero comulgar porque esta noite me vou a morrer. E dixen, pero señora Tomasa, eso é imposible. Dice, sí, yo soy devota de la Virgen de la Milagrosa y un pajarito me ha dicho que me iba. E punto. Eu ese día marchei todo tranquila, mas tiña que ir facer un funeral a outra parroquia, marchei a facer un funeral a parroquia. Cando saía, dixen ao fillo, mañá, bueno, estaban os dous fillos, mañá volvo por aquí para traer outra vez a comunión e tal. Sí, moi ben, Manolo, vaite tranquilo e tal. E cando eu estaba baixando polas escaleiras, chamou ao fillo e dice, mira, mañana viene para el entierro. Contou o fillo a posterior e además foi moi impactante, non? E para o outro día, cando me levantei a mañá, me levanto todos os días, madrugo moito, e ás 7, cando encendín o móvil, 7 da mañá, chegou unha mensaxe da funeraria, é dicir, se ha muerto a señora Tomasa, cuando puedas llámanos para poner a hora del funeral. E te quedas, é dicir, casi nun día almorzado aquel día, xa, bueno, que incrédulo podemos ser a veces, non? Cantos Tomases hai aínda todavía nesta terra. El é imprescindible para eles, pero eles tamén o son para el. Nestas parroquias, don Manuel ten amigos, unha familia, e sente por quen se desvive e quenes se emocionan cada vez que o ven. Persoas maiores a quenes se lles ilumina a cara cando don Manuel chama a porta. Bueno, vamos a visitar a señora Alejandrina, que ten 99 anos, é a sacristana, creo que máis bella de todo Galicia, me atrevo a decir, creo que do mundo inteiro. Sigue facéndolle a súa visita diaria a Noso Señor, o Santísimo, e pola súa casa pasaron un montón de curas, todos os que estiveron aquí, desde que ela ten uso de razón, desde que volveu da guerra, que ela estuvo na guerra, non foi a guerra, pero si estaba en Barcelona, colleu unha guerra en Barcelona, e depois, cando terminou a guerra, rematou a guerra, veuse para aquí, e desde aquela leva cuidando dos curas, de bispos, todos que viñeron por aquí, todos pasaron pola súa casa. E tamén moi importante, que antigamente tamén tiñan aquí a escola, tiñan a maestra, e a maestra tamén paraba na súa casa. Neste pueblo, que está dedicada a Santiago, o patrono, Santiago de Soutordei, e tamén a Virxen das Candelas, que celebramos agora fai un par de días, viven 12 persoas. 12 persoas. Un pueblo, a parroquia que ten varios pueblos, pero solo viven 12. E aclara, abandono do rural de todas as partes, non? Aquí están, moi bien. Bueno, aquí está toda la parroquia. Toda la parroquia tenemos aquí. Témola aquí toda. ¿Cómo faltan moitos? Están casi todos los que están. A ver, levántese un momentiño. Mire para aquí está a señora Alejandrina, que llevou a presentar esta xente. Bueno, pero vai sacar unha foto comigo logo, xa que me... Vai sacar unha foto? Non vamos sacar unha foto, hoxe non vamos sacar unha foto. Hoxe vamos a salir na televisión, que vai ser máis bonito todavía, máis bonito todavía na televisión. Ai, como ya querría sobre... Moi ben, sí señor.
Pois, porque Dios lle tanta suerte como me deixei, señor. Esa é unha parroquia inteira. Bueno, dígalles algo aquí, a sacristana máis antigua de todo Galicia e creo que do mundo inteiro. Non te vas piropos. Non, cantos anos leva de sacristana? Desde que era nena. Desde que era nena? Tiñan aí coscureiros, a cristiana nunca fun. Axudei moito a misa. Pero bueno. Don Manuel visita aos enfermos e as persoas maiores ao menos unha vez ao mes para poder así levarlles os sacramentos da Igrexa e outros consolos espirituais. Don Manuel leva a comuñón a todas esas persoas maiores e enfermas que non poden achegarse á Igrexa e tenta compartir con todos eles as penas e alegrías que lles suceden. Mediante a compañía, escoita procurando infundir esperanza e convidar sempre a oración confiada. Pois para un cristián a Eucaristía pois é o centro e o cumbre da súa vida, e para a vida dun sacerdote pois é moito máis, non? Porque celebrar a Eucaristía é celebrar pois o sacramento do amor, é celebrar que Xesús se fai pan para nós e nos invita a ser pan para os demais, non? É un momento como moi íntimo, non? Eu creo que o que nunca debería deixar pois a vida dun cura e a vida dun cristiano é podrás deixar todo tipo de oración, pero creo que a vida da Eucaristía pois non a podes deixar, porque é o momento onde te xuntas cos demais fieles, cos demais seguidores, cos demais cristianos e compartimos. Nos aquí na parroquia fai xa anos que celebramos o Jueves Eucarístico, verdad? Que é a adoración do Santísimo. E como se sinte usted ante a exposición do Santísimo? Pues tan llena, que me pasan as horas, incluso non poder estar de rodillas, sigo de rodillas, porque non me doy ni de cuenta de tanto que pienso en él, de tanto que le quiero. Desde los 22 años soy de la Eucaristía, del Santísimo Sacramento, y todos los jueves en Madrid lo celebrábamos también. Y debe ser que ya tantos años están dentro. Para mí es todo, sencillamente, es todo. Sí. Solo me encuentro feliz cuando estoy allí. Me recibe más todavía, me llena más, me encuentro yo muchísimo mejor, sí. Podríamos decir, por lo tanto, como podéis comprobar, que es lo más importante de la vida de un cristiano. Sí, y es lo que usted también le aconsejaría a cualquier cristiano, ¿verdad? A todos los míos, y a todo el mundo. A todo el mundo, lo aconseja a todos, ¿verdad? Pero ahora que me escuchen. Pero lo más grande que podemos tener y lo más, la experiencia más noble que podemos vivir es la de estar al lado de Jesús sacramentado. Jesús sacramentado. Para mí sí, para mí es todo. El Santísimo Sacramento es todo. Es Dios, por supuesto, es mi amigo, es al que le cuento mis penas, mis alegrías, a quien le doy muchas gracias también por eso, porque aunque me encuentro mala, tengo tanto amor a él y a la Santísima Virgen también, que parece que no tengo nada, aunque me encuentre mal. A veces me quejo un poquito, pero por regla general siempre me acuerdo de él y para mí es todo, para mí es todo. Fíjese, le tengo miedo a la muerte,
por supuesto. No quiero morir, pero al revés. Pero miedo a la muerte no le tengo. Ninguna. Porque espero en Él, confío en Él. Sé que no me va a abandonar. Porque yo, torpe en esta vida, no lo abandono a Él. Él a mí en ese momento sé que no me abandona. Así que miedo, no. Morirme no, tampoco quisiera. Son dos cosas que no son normales, pero es así. Y ya digo, y le hablo como si fuese un amigo. Es que es un amigo de los más íntimos Sí, que tenemos. Le cuento mis cosas. Es nuestro mejor confidente. Sí, desde luego. Le cuento mis cosas. Se enfada, dicen por aquí, nos dicen por aquí que se enfada a veces con él. Sí, con- una vez. Ah, se enfadó una vez. Que se lo dije Sí, ese día. Sí, Pero también, de vez en cuando Sí. hay que enfadarnos con él porque también a veces nos hace algunas jugadetas. Bueno. Entonces tenemos que enfadarnos con él para decirle, no todo, ¿eh? Yo, mire, cuando Claro. llegaba, creo que se lo conté, cuando llegaba a la Sí, iglesia, sí. al Santísimo Cristo, pues siempre decía, ayúdame, yo te pido que lo que tengo es por lo que tú has sufrido. ¿verdad? Pero un día ya tenía muchos dolores y estaba enfadada. Y fui y le dije, ¿sabes qué te digo? Que tú pasaste un día que fue el Calvario y yo llevo 5 años. Al minuto me di de cuenta de la barbaridad que había dicho. Digo, ¿será posible? ¿Cómo se me ocurre? Yo que le amo tanto. Dice, pues sí, se lo dije, ¿sabes qué te digo? Que tú fue un día y yo son muchos. Qué bueno. Eso es ignorancia también. No, eso es confianza. Porque Eso cuando sí. uno tiene confianza en un amigo le dice las cosas como las siente. Luego le pedí perdón. Entre todos os exercicios e prácticas de piedade, ninguno hai cusa eficacia santificadora poida compararse á digna recepción do sacramento da Eucaristía. Nela recibimos non soamente a graza, senón o manantial e a fonte mesma de onde brota. Ela debe ser, no seu dobre aspecto de sacramento e de sacrificio, o centro de conversencia de toda a vida cristiá. El cuerpo de Cristo. Amén. Tranquilita, mujer. Muy bien. Claro. Es claro, muy bien. Vale, muy bien. Pues tranquiliciña. Nada, agradecidos nosotros a usted por su testimonio valiente y por estar así, muy bien. Vale. Así que muy bien, ahora ya lo sabe, ya nos seguiremos viendo los jueves o por ahí. Don Manuel é un home feliz, é un sacerdote entregado e unha persoa que vive dende moi xoven preto de Deus. Un sacerdote que vive para os demais, pendente sempre de quen o necesita, intentando achegar a palabra de Deus a cada un dos recunchos destes povos. Baby, you've been going so crazy. Don Manuel é xa un máis deles. El non só é o párroco, e moito máis, é un amigo, un confidente, un confesor, alguén que está sempre aí, pendente de todos, que se desvive por quenes o necesitan e que está sempre preto de quenes en silencio requiren e agradecen a súa compañía. Oh, baby, sing, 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 sing. For the love you bring won't mean a thing unless you sing, sing, Son tremendamente sing, felices. sing.
Quere que visitemos a súa parroquia, apetécelle que coñezamos o seu párroco, pois non o dubide, póñase en contacto con nós a través do teléfono 981 55 83 46, 981 55 83 46. Tamén pode escribirnos ao correo electrónico parroquias@populartvgalicia.net. Ou se o prefire, pode deixarnos unha mensaxe no Facebook do programa.